Bones prepreste, bienvenidos a un nuevo capítulo de Xogué Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos a falar da Sociedade Deportiva Narcea, equipo fundado en 1964 que se encuentra en Cangues de Narcea e que na actualidade xoga na Regional Preferente de Asturias. Dende a súa fundación sempre compitió nas categorías regionais de Asturias hasta 1996, cuando por primeira vez na súa historia subieron a tercera división, onde aguantaron 6 temporadas. E é que a súa mellor clasificación na tercera división foi un sétimo puesto na temporada 1997-1998. El seu estadio llámase El Reguerón, fundado en 1968 con capacidad para 1.200 espectadores. La súa primeira equipación é per guapa, camiseta roxa con destellos en blanco, pantalón azul oscuro e medias roxas. Que la segunda tamén é per guapa, camiseta azul, pantalón gris e medias blancas. Y hasta aquí un nuevo capítulo en Play Presta falando de fútbol asturiano. Vemos la próxima semana. Ta llueu!